moi pocas feitas no microondas, só desde os que mercades os granos de maíz e facedelas na panela ou na pota, só desde os que preferides as pipocas no cinema, só desde os que aborrecedes as pipocas no cinema porque non vos deixan disfrutar do filme. Abaixo, por favor, nos comentarios deixade a vosa opinión porque hoxe imos falar de pipocas. ¡Veña, dalle, comezamos! O nome científico que ten dúas características propias
sentir a casca que envolve o grau de maízo que vemos de color amarelo o color laranja ou dourado, según cada un como vexa, é máis consistente, é máis duro, é máis compacto. E isto é importante, logo vos explico porqué. E despois tamén ten a parte máis interior, que se chama endospermo, onde está tamén o amido, é dicir, o xerme, ou a semente do maínzo, un contido de humidade, de auga, que está en torno ao 13-14%. E por que son importantes estas dúas cousas? Porque veredes, tanto cando as facemos no microondas como cando as facemos na panela ou na pota, estamos sometendo estes graus de maínzo a temperaturas altas, cada vez máis altas. Ben, a partir dos 100 graus Celsius, esa auga que se observa nesta variedade propia para facer as pipocas vai a, como no caso de outras augas, vai, como xa sabemos, pasar a outra fase, pasar da fase líquida a unha fase gaseosa, neste caso en estado de vapor, vale? Entón, pensade que vaise, a partir dos 100 graus, vaise, a medida que vai aumentando a temperatura, vai seguir acumulando ou aumentando a cantidad de vapor que se vai retendo nese pericarpio ou nesa casca, entre o endospermo e a casca. Isto que vai facendo? Que se aumente a presión. Se aumenta a presión ata valores que chegan a ser ata 10 veces máis o valor dunha atmósfera de presión. Pensade que unha atmósfera de presión é a presión a que estamos sometidos ao nivel do mar. Ollo, é como minimizar ao máximo, ao máximo, ao máximo, ao máximo unha panela de presión. Ollo, spoiler, falaremos de por que empregamos as panelas de presión na cociña nun próximo vídeo, estad atentos. Ese efecto da panela de presión o que ven sendo un grau de maínzo. Entón, vai aumentando a temperatura, estáse producindo ese aumento de presión, ese equilibrio de presión entre o endospermo e mailo pericarpio, dese vapor que se vai xerando ao modificar o estado dese contido de auga, e a vez tamén se está provocando ou producindo un movimento adiabático, azaroso, sen xeito ningún, dos graus de amido que se están xelatinizando, porque como ben sabedes, lembranza que vos deixo por aquí, porque xa o tratamos en outros vídeos, cando sometemos o amido a esas temperaturas cada vez maiores, pois vai modificando a súa estructura e vai se xelatinizando. Entón, temos un endospermo cada vez con máis presión. E chega unha temperatura que digamos que é a temperatura crítica da pipoca, que é os 180 graus Celsius, que aí é cando o pericarpio non é quen de soportar esa presión que se xera dentro do endospermo e estoupa. Estes científicos no artigo observaron que estoupa dun xeito determinado, que tamén nos permite explicar, se sodes curiosos, cando colledes unha pipoca, a morfoloxía da pipoca, porque vedes que a pipoca ten como unha especie de peiños, non? Ou de patiñas, é máis un cacholo, non? Ou unha parte central que é como se lle deran a volta a semente do maínzo e quedara revirada, non? Ben, pois observaron que cando se produce ou ten lugar o estoupido, o quebramento, a rotura dese pericarpo, porque chegan esas presións de ata 10 veces a atmósfera de presión no interior do endospermo, pois os graus de amido van a desplazarse hacia o exterior como se se derramara, formando como unha especie de pata ou de peiño que fai que se propulse a pipoca. E por iso, cando facemos as pipocas, cando observamos que comeza a facer o pum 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 pum, deixo-vos un vídeo aquí da última vez que fixemos pipocas para que vexades que é digno nin das da festa das fallas en Valencia. Mirade, veredes, empezan así como moi leviño, leviño, e despois empeza prum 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 prum.
que la persona que tuviera que recoger, porque se irían disparadas todas las pipocas por ese impulso que le da esa patiña de amido. Ese amido, cuando sale, pensad que está gelatinizándose, sale y refría de golpe, muy exigna. Entonces, que da lugar a esa estructura tan esponjosa y también a esa morfología, porque es como si le diéramos a reviravolta a disposición de esos graus que se están moviendo sin xeito en el espacio, y se produce esa forma tan característica de ese cachorro, como digo yo, con los peiños y las patiñas de las pipocas. Y estaremos preguntando qué acontece con son. Bien, pues con son descubrieron que se debe pues, como a liberación de ese vapor o de ese gas cuando quebra o rompe o pericarpio. Del mismo xeito que cuando abrimos una botella de champán y levantamos o tapón, pues sale o pum, sale haciéndose pop, ese pum. De golpe ese ruido tan característico también sale totalmente disparado. Es un poco semejante, ¿no? O mecanismo. Bien, estaremos preguntando también por qué en algunos casos, tanto si lo hacéis en la panela o pota como si lo hacéis en microondas, quedan algunos graus sin estopar. Pues esto puede ser porque a lo mejor pues hay algún tipo de fisura, ¿no? O algún tipo de ferida, pues en este pericarpo que permite que no se retenga a presión suficiente para favorecer el estoupido, o que la cantidad de agua pues no sea tan elevada como ese 13-14% para generar esta cantidad de vapor necesaria, o que no se quede todo suficiente. Bueno, no existe una explicación específica única, no hay un consenso, no se llega a una decisión xeral para tratar de explicar por qué nos aparecen pues, esos graus enteros dentro del resto de las pipocas cuando comemos las pipocas. Y hasta aquí llegaría o vídeo explicación de qué acontece desde el punto de vista científico con las pipocas en la cocina. Así que nada, gracias por llegar hasta aquí como siempre, por vuestro apoyo. Dale yo a Matapiollo si os gustó este vídeo, suscribidos por favor si no estáis suscritos, que ya sabéis que me dais una alegría muy grande, compartir con los demás, porque compartir es vivir, es dar conocimiento a los demás, así que nada, gracias de nuevo, un bico muy grande a todos.